Manuel, ¿cómo funciona una neveira? As neveiras que temos pues, nos nosos fogares, incluso temos equipos de aire acondicionados, funcionan empregando un fluido refrigerante. Ese fluido, mediante un compresor, aplícase unha presión que vai facer é comprimir ese fluido. Entonces, durante ese proceso de compresión pues, do fluido, xeneras unha calor, entonces aí entra un circuito refrigerante que o que vai a facer é eliminar esa calor pues, pola parte exterior da neveira. Entonces, cando se retira esa presión, o gas vaise a expandir e para que o gas se expanda, pues, ten que absorber pues, calor, ¿no? E esa é a calor que vai absorber do interior da nosa neveira. Así, mediante repetindo este proceso durante moitos ciclos, o que conseguimos pues, é que a nosa neveira enfríe e o calor que temos no interior da neveira pues, estáse expulsando pues, pola parte exterior pues, da neveira. E aquí o problema que temos coas neveras é as propiedades dese líquido refrigerante, porque tivéramos un problema coa destrución do burato de ozono cos CFCs, pero temos que dicir que os hidroclorofluorocarbonados que temos agora tamén serán problemas ambientais. Sí, efectivamente, es decir, hubo unha primeira etapa que foi eliminemos todos esos materiales que destruyen a capa de ozono, pero o gas que se utilizou pues, para reemplazar pues, ese gas inicial pues, ten tamén problemas medioambientales. Neste caso, pues, o problema que ten é que ten problemas pues, de efecto invernadeiro, vale, ese é un gas que provoca pues, efecto invernadeiro, además moito efecto invernadeiro moi superior ao que poda ter pues, moléculas de como dióxido de carbono, ¿no? Dícese que unha molécula de este gas que utilizamos actualmente pues, nas nosas neveiras equivale a ter 1000 moléculas pues, de dióxido de carbono. Actualmente a legislación europea pues, pretende facer unha eliminación pues, destes gases que utilizamos nas neveiras por outros gases que non provoquen efectos invernadeiro ou buscar novas alternativas, novos sistemas pues, de refrigeración. Unha eliminación que para xa, que para 2020. Sí, sí. A solución que temos que buscar pues, é unha solución na que apremia co tempo, ¿no? Porque é un cambio que as legislacións actuales da Unión Europea se vai impactar pues, en moi poucos anos, entonces temos que buscar unha alternativa. Entonces, un dos frentes que estamos empregando pues, para tratar de solucionar ese problema é sustituir esos materiales fluidos, ¿no? que se poden volatilizar e poden escapar á atmósfera por materiais sólidos que non teñen esos problemas medioambientales asociados cos materiais fluidos. La única salvación para la humanidad sería colonizar Marte. Pero claro, para eso tenemos que crear una atmósfera respirable. ¿Y cómo se consigue eso? Generando un cambio climático. ¿No te resulta irónico? Lo único irónico es no poder dormir en mitad de un bosque. Cuidado, no me estoy inventando nada, ¿eh? Stephen Hawking también piensa como yo. Bueno, pues voy a casa de Stephen Hawking a tocarle... No, ya me callo. Ya me callo. Manuel Sánchez Andújar é investigador do Departamento de Química da Universidade da Coruña. É membro do equipo de traballo conxunto entre o Departamento de Química e o Departamento de Enxeñería Naval e Industrial da mesma universidade, e que veñen de gañar o Premio de Investigación 2017 da Real Academia Galega de Ciencias, precisamente por buscar unha alternativa viable e eficaz aos refrigerantes fluidos. Moi boas tardes, Manuel. Boas tardes. Viñamos falando, Manuel, de que para evitar os problemas ambientais dos refrigerantes fluidos podríamos botar man de refrigerantes sólidos. Sólidos que, ademais de evitar esas pérdidas á atmosfera, podrían ser moi facilmente reciclables. Sí, non ten problemas medioambientales, o sea que sería un material pues, que non se nos vai volatilizar, que non ten componentes volátiles, ademais os componentes que nos estamos utilizando pues, son materiales que non teñen ningún peligro pues, medioambiental. E sí, podríanse reciclar e volver a reutilizar. E precisamente vos o que conseguistes demostrar é que un material que ten estrutura de perosquita pode reunir esas propiedades. E cando falamos de estrutura de perosquita, estamos falando cunha familia moi grande de materiais, moitos que se poden sintetizar no laboratorio, que teñen unha estrutura moi definida.
Sí, a estructura perusquita, pues é unha estructura que incluso se encontra na natureza, é dun mineral, é unha estructura pues moi sinxela que ten multitud de aplicacións. Unha aplicación que nos pode sonar a todos, pues son as memorias USB que utilizamos ou as tarxetas que utilizamos pues nos nosos teléfonos móviles, pues para guardar fotos ou para guardar música, pues para guardar ese tipo de información que estamos utilizando son uns tipos de materiais con estructura perusquita. Entonces, estructura perusquita desde o ámbito científico é un material que se ven estudiando desde fai moitos anos e que ten multitude de aplicacións. Porque o que ten ademais a perusquita, que tamén están dando moito que falar precisamente con outra aplicación moi interesante, que son como placas solares, mesmo se están vendo como alternativas ao silicio. Sí, nese campo tamén estuvamos traballando, pues, facendo investigación nestas novas perusquitas fotovoltaicas, es decir, que se trata pues, esta é outra problemática, ¿no? O problema que temos actualmente co silicio para a producción de fotovoltaica é que é un material moi caro, ¿no? Producirlo o silicio con a calidade aceitada pues, para ser aplicado en aplicacións fotovoltaicas adquire un silicio dunha calidade pues, moi elevada que producir ese silicio é costoso. Entonces eso fai que a aplicación dos paneles solares fotovoltaicos pues, non se xa tan extendido por culpa de problemas de costes. Entonces recentemente, pero imaginemos no ano 2009, pues surgiu unha nova alternativa que é utilizar unha perusquita como material fotovoltaico. É un material pues, que nos últimos anos a súa eficiencia pues, foi crecendo pues, exponencialmente. Actualmente pues, a eficiencia que se consigue con estas perusquitas fotovoltaicas é similar a que se pode conseguir con silicio. E a ventaja, a gran ventaja que fai pois pues, moi competitivo frente ao silicio é o precio. É unha perusquita pois pues, moi barata de preparar, entonces o proceso de preparación é moi barato. Entonces pues esta perusquita fotovoltaica pues vai a ter tamén pues un recorrido pues moi grande. De feito xa hai moitísimos grupos de investigación e empresas que xa están tratando de facer comercial pues esta perusquita fotovoltaica. E volvendo a estes sólidos que podan ter cualidades refrigerantes, na bibliografía seica que xa existían sólidos que podían ser refrigerantes, pero que para ter estas cualidades necesitabas gastar pues, moita enerxía, ou mellor, por exemplo, facer unhas presións moi grandes para producir eses efectos ou uns campos magnéticos enormes que non eran en absoluto prácticos. Efectivamente, é un dos grandes problemas, unha das grandes limitacións que tiña o de utilizar materiales sólidos como refrigerantes. A gran limitación é que se intentabas utilizar aproveitando a presión, tendrías que ir a presións moi elevadas, se intentabas utilizar campos magnéticos, tenían que ser campos magnéticos pues, moi elevados. Entonces a gran ventaja desta perusquita, que é unha perusquita híbrida, ¿no? Que ten componentes inorgánicas e componentes orgánicas, e a componente orgánica dálle unha certa flexibilidade ao material. Fai que ese material pues, que sea moito máis sensible a presión que digamos que un material que sea 100% inorgánico. Entonces esa combinación de esos elementos, ¿no? Parte inorgánica con parte orgánica, fai que o material sea moito máis flexible e moito máis sensible a presión, sendo necesario aplicarle presións pues, moito máis baixas para ter un efecto de refrigeración. No vosso caso, cando aplicades presión, que acontece? Baixa ou sube a temperatura? Como o igual que pasa nos gases, cando nos aplicamos unha presión, a temperatura aumenta e despois, cando retiramos a presión, a temperatura disminuye. E isto conseguides facer a temperatura un poquinho máis alto que a temperatura ambiente? De momento, o material que nos temos é un pelín máis de temperatura ambiente, o cal é unha limitación, pero bueno, a química pues, permítenos pues, ir facendo sustitucións. En noso caso temos o catión manganeso, entonces temos aí unha serie de elementos, veciños do manganeso, o cobalto, ferro, níquel, cobre, que os cales podemos sustituir para tratar de conseguir que o efecto non só teña lugar a temperaturas elevadas, sino poder traelo hacia temperatura ambiente. Entonces, nese campo pues estamos traballando, non tratando de optimizar as propiedades do material. E a presión é unha presión hidrostática, é decir, como se estuvese asolagado nun fluido, necesitas un fluido aí. Sí, a presión aplicaríase igual cos compresores que temos nas neveras actuales. Os niveles de presión que estamos a cadar, pues con 80 bares, pues sería suficiente. Entonces, as neveras actuales, pues poden, os compresores das neveras actuales poden chegar a esos niveles de presión. E outro problema que ademais
semella que o vosso material non sufre ese problema, que nestes materiais previos que non tiñan estas cualidades, que necesitaba tanta presión ou campos magnéticos ou eléctricos tan grandes, tamén tiñan un problema de que a partir de un determinado número de ciclos deixaban de ter efecto, que digamos que como se gastasen. Sí, eso suele pasar a veces, y también otra serie de defectos que non defectos, sino inconvinientes que presentan estes materiales que había antes desta perusquita híbrida, era que eran materiales caros. Estaban feitos con metais pues, que van a ser moi exóticos, es decir, non son metais que sean abundantes na corteza terrestre, entonces facía que desde o punto de vista tamén da aplicación o material que te necesitas para refrigerar iba a ser moi, moi, moi costoso. Entonces era unha limitación tamén a hora de leválo a práctica. Entonces ese factor o factor, ¿no? Sobre todo se si queres facer algo para poder comercializar pues, o material que tú utilices tamén ten que ser económicamente viable. E os resultados deste novo material os publicaste recentemente, saíron en xuño en Nature Communication, que é unha revista das top. Sí, é unha revista pues, multidisciplinar, non? O sea, nesa revista hai publicacións pues, tanto de química, de física, de medicina, vamos, de todos os ámbitos da ciencia, máis pues, ten o nome de Nature, que Nature y Science, pues, digamos que son as dúas revistas top que hai en canto a nivel de investigación, por lo tanto, pues, pues, estamos pues, moi contentos de poder publicar pues, nunha revista pues, tan importante, sí. E o interesante tamén deste achado é que non é só que decides que neste material funciona, senón que decides probablemente nesta familia de materiais, sí, modificando os elementos orgánicos e inorgánicos, probablemente se poda mellorar as propiedades. De feito, é como se abrides, descubrides un novo campo. Sí, efectivamente. A cuestión é que claro, hasta ahora pues, a xente para buscar materiales que tuvesen aplicacións no campo da refrigeración pues, estaba fundamentalmente buscando en aliases, eran aleacións pues, de mesturar pues, diferentes metais, entonces ademais non eran pues, mesturar metales pues, convencionales, sino que son metais pues, digamos que exóticos, ¿no? Muy pouco abundantes pues, na corteza terrestre, y nos abrimos o abanico, ¿no? Dicemos, bueno, pues non solo hai esta vía, sino que existe esta outra vía, que é esta vía de mesturar componentes orgánicas e inorgánicas, entonces abrimos muitísimo o abanico. Nos creemos que isto é só unha pequena punta, non? Que as propiedades que se poden ir optimizando. De feito, nos poucos meses que levamos tratando de optimizar, xa conseguimos, pois, por exemplo, comentabas da temperatura, aproximala máis a temperatura ambiente e incrementar pois, un pelín pois, os efectos de refrigeración que pode ter o material. Entonces creemos que hai moito, moito campo todavía de investigación pues, neste tema. Este premio da Real Academia Galega das Ciencias vai a todo o equipo, un equipo liderado por María Antoña Señarís, no que forman parte Juan Manuel Bermúdez, Manuel Sánchez, con quen estamos a falar, Socorro Castro, Jorge José López e Ramón Pedro Arteaga. E ademais, o que compre dicir que sodes membros do Departamento de Química e do Departamento de Enxeñería Naval Industrial da Universidade da Coruña, que traballades aí no CICA. O curioso do traballo de Nature Communications é que todos os autores sodes da mesma institución, algo que non é moi habitual. No, eu creo que es que non sei, habría que non mireis esas casuísticas de que haxa unha publicación pues, con un alto índice de impacto e que todos os membros do equipo de traballo pues, sean da Universidade de Coruña. Pues, sí que hai compañeros que igual publicaron, pero son colaboracións con outros grupos de investigación pues, internacionales, ¿no? Pero, sin embargo, que sea digamos que 100% a investigación feita na Universidade solo da Coruña e con un alto índice de impacto na revista pois sí que non é moi habitual, vamos. Un traballo puramente da Universidade da Coruña que abre un novo campo no que se fixo por un traballo como non pode ser outro xeito multidisciplinar. No teu caso, ao final de cada artigo científico, ponse un poquinho que fai cada quen, como é ese reparto de tarefas, e a túa especialidade é a preparación do material e logo medilo por difracción de rayos X.
Sí, claro, somos equipos multidisciplinares. Fíjate que aquí hay implicados químicos, ¿no? Que nos dedicamos, pues, a parte de síntesis y caracterización, pues, los dos materiales, pues, con diferentes técnicas, aislación de rayos X, pues, en adelas, técnicas de microscopía, etcétera, todas las técnicas que nos permitan, pues, hacer información da estructura do ordenamiento, pues, que teñen ese átomos ou moléculas no interior, pues, do cristal. Pero aparte de eso, tamén hai que medir propiedades, pues, físicas. En este caso, pues, eran propiedades calóricas, entropías, entalpías. Entonces, pues, esto fixémoslo en colaboración, pues, con estes enxeñeiros, pues, da Politécnica de Ferrol, pues, que son especialistas. E despois, claro, con toda esa información, ¿no?, temos que facer unha interpretación. Entonces, pues, ahí tamén colabora todo equipo. Entonces, este tipo de traballos, pues, si non se fallen en equipo, pues, son inabordables, ¿no? Es decir, esto de traballar en equipos y de que cada un vaya completando, pues, diferentes tarefas, pues, é moi importante. E tamén é moi importante que teñamos, pues, todos, pues, unha visión global, pues, do problema, ¿no? Non que cada un quede na súa parcelinha, sino que todos, pues, ao final acaban comprendendo o traballo. Xa para rematar, por onde van os seguintes pasos? Os seguintes pasos, claro, nosotros acabamos de descubrir que a nivel de laboratorio estes materiales, pues, funcionan moi moi ben, os parámetros que nos medimos, pues, son moi bons, pues, para este tipo de aplicación, pero ahora queremos facer xa un dispositivo. Entonces, ahora temos un novo proxecto de investigación e tamén ampliamos o ámbito de traballo. Vamos a traballar, pues, con un grupo da Escola de Náutica, tamén daqui da Universidade de Coruña, e tamén vamos a colaborar, pues, con físicos da Universidade de Santiago, coa idea de tratar de facer un dispositivo. Es decir, os materiales que nos preparamos, non só deixalos aquí no laboratorio, sino que ver si isto funciona moi ben, pues, tamén dentro dun dispositivo, pues, de refrigeración. Entonces, se sea unha dos procesos que vamos a facer, preparar dispositivos e, por outra parte, tratar de buscar novos materiais que teñan as propiedades estas propiedades de refrigeración, pues, optimizadas. Pois estaremos atentos aos resultados desas investigacións. Estaba pensando que tedes que poñerlle un nome a esta clase de compostos para que sexan fáciles de definir. No, bueno, non me teñe, ¿no? Chamanselle ese, por exemplo, cando o efecto, pois, é debido a presión, o estímulo externo que nos aplicamos ao material para que surda o efecto, chamanse materiais barocalóricos. Barocalóricos. O gallá poidan sair materiais barocalóricos da Universidade da Coruña que poidan ser unha alternativa factible os materiais, os refrigerantes que temos todos agora nas nosas casas e que teñen o problema de que son gases de efecto invernadoiro. Parabéns, Manuel Sánchez Andújar, por este premio da Real Academia Galega de Ciencias. Por favor, fainos chegar a todo o vosso equipo. Pois así o farei chegar. Moitas gracias polo vosso interés e por darnos a oportunidade, pois, de divulgar a nosa investigación. Moitas gracias.